Bueno, bo día, concelleiras e concelleiros que componen a Corporación do Concello de Fisterra. Bo día tamén a todas e todas as persoas que vos achegastes a este Salón do Mercado Cultural, no que se vai celebrar o pleno extraordinario e que terá como único punto da orde do día moción de censura. Seguindo o procedimento da Lei Orgánica 5/1985 do 19 de xuño do réximen electoral, vou dar lectura do punto D, que xustifica a nosa presencia neste pleno. O punto D di: o pleno será presidido por unha mesa de idade integrada polos concelleiros ou concelleiras de maior idade dos presentes, excluídos o alcalde ou alcaldesa ou o candidato ou candidata á alcaldía. Maior e menor, dixe, non? Sí. Actuando como secretario o que sexa da corporación quen acreditará tal circunstancia. E para que conste, Teresa Fernández Martínez e Jennifer Suárez Silva conformamos e presidimos a mesa de idade deste pleno. E agora vou a dar lectura á lei completa, orgánica, do artigo 197, moción de censura do alcalde. Primeiro, o alcalde pode ser destituído mediante moción de censura, cuxa presentación, tramitación e votación rexerase polas seguintes normas. A moción de censura deberá ser proposta polo menos pola maioría absoluta do número legal de membros da corporación e haberá de incluir un candidato ou candidata á alcaldía, podendo serlo calquera concelleiro cuxa aceptación expresa conste no escrito de proposición da moción. B. O escrito no que se propoña a moción de censura deberá incluir as firmas debidamente autentificadas por notario ou polo secretario xeral de corporación e deberá presentarse ante este por calquera dos seus asinantes. O secretario xeral comprobará que a moción de censura reúne os requisitos exigidos neste artigo e estenderá no mesmo acto a correspondente dilixencia acreditativa. C. O documento así dilixenciado presentarase no Rexistro Xeral de Corporación por calquera dos asinantes da moción, quedando o pleno automáticamente convocado para as 12 horas do 10º día hábil seguinte ao do seu rexistro. O secretario da Corporación deberá remitir notificación indicativa de tal circunstancia a todos os membros da mesma no prazo máximo dun día, a contar desde a presentación do documento no rexistro para os efectos da súa asistencia á sesión, especificando a data e hora da mesma. D. Este é o punto que leín antes, que, bueno, vou a volver a repetir o que é o da mesa de idade. D. O pleno será presidido por unha mesa de idade integrada polos concelleiros de maior e menor idade dos presentes, excluídos o alcalde e o candidato á alcaldía, actuando como secretario que sexa da corporación quen acreditará tal circunstancias. E a mesa limitarase a dar lectura á moción de censura constatando para poder seguir coa súa tramitación que nese mesmo momento mantéñense os requisitos exigidos, dando a palabra no seu caso durante un breve tempo se estiveren presentes ao candidato á alcaldía, ao alcalde e aos portavoces dos grupos municipais e a someter a votación a moción de censura. Antes de ler a moción, vou dar a palabra ao secretario para que informe da acta de arqueo actual do Concello de Fisterra. Bos días. Con data de 18/8 do 2025 foi elaborada a acta de arqueo das existencias existentes na corporación, a cal foi remitida na mañá de hoxe a todos os concelleiros vía email. Facilitouselles copia para que conste en acta, sendo as existencias existentes
a de 972.256 euros con 91 céntimos, dividíndose do seguinte xeito: no Banco de Santander, na conta aberta do Concello do Banco de Santander, 50.166,22 euros, na conta do Banco Bilbao Vizcaya Argentaria BBVA, 52.496,49, en CaixaBank 6.993,66 e na conta aberta para o Concello na Banca 862.654 euros. E seguindo co procedimento, vou dar lectura do contido da moción de censura. Ao remate, daremos a palabra ao candidato á alcaldía e á alcaldesa, así como os e as portavoces dos grupos políticos que conforman a actual corporación. O tempo acordado foi consensuado pola presidencia da mesa de idade, foi de 10 minutos, sin réplica nin alusións, xa que consideramos que entre o candidato, a alcaldesa e os portavoces sumamos 50 minutos, pensamos que é tempo suficiente para expresar o noso parecer a este respecto. Lectura da moción. Os concelleiros e concelleiras que suscriben, pertencentes aos grupos municipais de Alternativa dos Veciños e do Partido Popular do Concello de Fisterra, expoñen: a Corporación Municipal do Concello de Fisterra está formada por 11 concelleiros e concelleiras, distribuídos en 4 grupos municipais. O Grupo Municipal do Partido Popular, 5 membros, o Grupo Municipal de Alternativa dos Veciños, 3 membros, o Grupo Municipal dos Socialistas de Galicia, PSOE, 2 membros, e o Grupo Municipal do Bloco Nacionalista Galego, 1 membro. A Orde Municipal constituída nas pasadas eleccións municipais debuxou un mapa distinto ao habitual no Concello de Fisterra, con outros axentes, con diferentes enfoques e con un espírito renovador. Esta vontade non parece compartida por quen ostenta na actualidade o goberno municipal, que a pesar da súa exigua maioría viñeron obstaculizando e restringindo o labor do resto de corporativos. O goberno, aínda estando en minoría, desprezou os grupos da oposición, así como, e aínda é máis grave, a vontade maioritaria referendada por acordos plenarios que non se vinou a executar. O grupo minoritario que en solitario ostentou a alcaldía sen consensos e apoios, sen diálogo nin acordos, non só esqueceuse da pluralidade do noso povo, senón que paralizou e bloqueou a vida municipal. Ao longo destes 2 anos de mandato, a alcaldesa foi perdendo apoios ata o punto de perder a un dos 3 concelleiros do grupo, cesado por ela mesma, provocando que o goberno se sustente únicamente en 2 concelleiros da corporación. Atendendo a esta situación que provocou que a alcaldesa perdese a suma de apoios que no seu día permitiron a súa investidura e tamén a súa constante negativa a negociar e a chegar a acordos co resto de grupos e concelleiros da corporación, é máis que clara manifesta a flagrante minoría na que se atopa na actualidade o equipo de goberno, que se xa o era ao comenzo de mandato o é aínda máis agora pola situación e os acontecementos anteriormente expostos. O cal, tal e como é evidente, a situación exixía máis que nunca da procura de diálogo e de consenso entre os diferentes actores políticos para así poder lograr unha boa e eficaz gobernabilidade. Pero xa non é que a procura de diálogo e consenso nunca existise por parte da alcaldesa, senón que máis ben sempre tentou buscar a confrontación e a utilización do desprezo para atacar aos diferentes grupos e concelleiros que non acataban as súas propostas ou decisións adoptadas sen ningún consenso, impostas ou por autoridade e, por suposto, a constante utilización da mentira e o uso do vitimismo como arma para defender a súa ineficaz e funesta xestión. A evolución da actual legislatura mostrou unha clara e progresiva deterioración nas condicións nas que se desenvolveu a xestión municipal no Concello de Fisterra por parte do actual equipo de goberno, cunhas condicións impostas pola alcaldesa incapaz de levar adiante políticas en defensa da localidade e un equipo de goberno ausente da xestión propia do noso municipio.
Un goberno formado únicamente por alcaldesa e tenente de alcaldesa, incapaz de atender e de xestionar as diferentes áreas de goberno e de levar adiante políticas en defensa do municipio, producíndose un estancamento no funcionamento dos órganos de goberno e da vida municipal. Vimos contemplando desde hai aproximadamente un ano unha total falta de iniciativa política, falta de investimentos, falta de novos proxectos, perda de peso político na nosa zona, saturación dos traballadores e traballadoras municipais e un longo etcétera. Algo que chega xa a ser alarmante e que ten a súa orixe na pasividade e na falta de capacidade de xestión do goberno coa súa alcaldesa á cabeza. Os asinantes tamén queremos sinalar neste documento diferentes situacións que non só son exemplo da inhabilidade, incapacidade e falta de interese das persoas que compoñen o equipo de goberno, senón claros indicadores que manifestan a orientación das políticas, das decisións e das xestións que se levaron e pretendíanse seguir levando a cabo no municipio de Fisterra, que afectan gravemente ao funcionamento, desenvolvemento e actividade da nosa administración, chegando a repercutir gravemente na atención e na prestación dos servicios municipais e provocando un menoscabo importante nas condicións de vida das veciñas e os veciños. Incapacidade para aprobar os orzamentos nos 2 anos de mandato, atopándose estes prorrogados desde o exercicio do 2023, con todas as dificultades e prexuízos que iso conleva, afectando a propia administración, o municipio, os veciños e o conxunto das entidades municipais. Ter o Concello baixo inestabilidade orzamentaria, con unha necesidade de financiamento de máis de medio millón de euros, froito dunha deficiente xestión, o que obriga a elaborar un plan económico financeiro ao incumprir o obxectivo da estabilidade orzamentaria. Pérdida de subvencións dos diferentes entes. E aquí non se refire únicamente ás subvencións non solicitadas, senón a aquelas que foron concedidas e perderonse por falta de tramitación ou xustificación. Demora na licitación e execución das obras aprobadas polo Pleno Municipal en relación co Plan de Obras e Servizos da Deputación Provincial de Coruña. Obras pendentes que aínda están sen executar do pós do ano 2023. Obras pendentes sen licitar e sen executar do pós 2024 e tamén pendentes a totalidade das obras do pós 2025. Que a data do presente ni tan sequera iniciouse procedimento de licitación de algunha destas obras do pós 2025 aprobadas en pleno. Negativa a regularizar a grave situación que afecta o Servicio Municipal de Urbanismo, negándose a elevar ao Pleno da Corporación Municipal a modificación da vixente relación de postos de traballo ou RPT, para así poder crear a praza de arquitecto ou arquitecta municipal e acabar con anos de contratación irregulares que ademais están a causar graves problemas e prexuícios tanto á administración como aos veciños, empresas e entidades. Negativa a regularizar e a sacar ao concurso todos os contratos de servizos e suministracións que se atopan en situación irregular e ou ilegal, que vulneran a lei de contratos do sector público. Parálise en asuntos relevantes como son a modificación do Plan Xeral de Ordenación Municipal, PEXON, e do Plan Especial de Protección e Reforma Interior do Centro Histórico, o PEPRI, incapacidade de xestión e de negociación coas diferentes administracións para conseguir o desenvolvemento de infraestructuras tan importantes e necesarias para o municipio como pode ser o novo centro de saúde, a humanización da reta da Anchoa ou a transferencia da xestión do edificio do Faro, entre outras. É por iso que, polo relacionado e polo exposto anteriormente por moitos outros motivos e outras moitas situacións que non podemos permitir que sigan afectando e prexudicando o presente e o futuro do noso municipio e das nosas veciñas e veciños, que somos conscientes de que é o momento do compromiso e a responsabilidade. Non podemos seguir mantendo esta situación cando é posible cambiala.
Dentro da regulación legal establecida e facendo uso das ferramentas democráticas dun Estado constitucional, as concelleiras e concelleiros asinantes acordamos dar unha resposta contundente á ampla demanda cidadá de cambio de xestión e rumbo. Lograr unha maioría municipal estable que permita non só a investidura dun novo alcalde, senón tamén a formación dun goberno municipal que normalice o funcionamento da administración e sexa capaz de gobernar con solvencia a decisión nun escenario que favorece os intereses do municipio e do conxunto da cidadanía. Os asinantes chegamos ao acordo de dar un novo impulso ao noso concello, con políticas máis justas, máis transparentes e en beneficio de todos os veciños e veciñas. Este acordo vai máis aló das siglas e dos intereses propios de cada grupo, aparca as diferenzas ideolóxicas e fórzase cun sentido de responsabilidade política que exixe de confianza, de respeto, de diálogo e de entendemento. Os asinantes pensamos en Fisterra, sobre todo en cada unha das veciñas e veciños deste municipio, e por iso non podemos ser cómplices en manter unha forma de gobernar e unha realidade que obxectivamente prexudica os intereses de todos eles. Por responsabilidade non podemos permitir que o noso concello siga a deriva entre ocorrencias funestas, deixamento manifesto e un absurdo que a alcaldesa Dona Aurea Domínguez Sisto está a impoñer e ignorando que a gran maioría dos veciños de Fisterra requiren dun traballo en beneficio de todos, desde a procura de acordos entre todos. Estamos legitimados para gobernar e motivados para iso, porque esa é a nosa responsabilidade, sen máis aceno de identidade nin máis instrumentos políticos que traballar honestamente desde a responsabilidade por todos e cada un dos nosos veciños, a mellor e maior calidade dos servizos públicos e a procura de oportunidades para que o futuro de Fisterra sexa sempre mellor, onde xamais se nos pode reprochar que calquera posición sectaria ou partidista evitou facer o que por responsabilidade política estamos obrigados, que non é outra cousa que desempeñar o mandato de representación que nos deron os veciños e que contempla a legislación ao respecto. Por todo o anterior e de conformidade co disposto no artigo 197 da Lei Orgánica 5/1985 do Réxime Electoral Xeral, ven presentar a presente moción de censura contra a alcaldesa de Fisterra, Aurea Domínguez Sisto, e iso con base nos seguintes fundamentos xurídicos. Primeiro, conforme ao disposto no artigo 197 da Lei Orgánica 5/1985 do Réxime Electoral Xeral, o alcalde pode ser destituído mediante moción de censura. Segundo, dita moción tramitarase segundo disposto no devandito artigo 197 da Lei Orgánica 5/1985. Terceiro, a presente moción preséntase por 6 concelleiros que constituen a maioría absoluta do número legal de membros da Corporación Municipal de Fisterra. Cuarto, que os asinantes deste escrito e conforme ao disposto na legislación electoral propoñen como alcalde do municipio de Fisterra ao concelleiro don Luís Manuel Inso Lago, cuxa aceptación figura como anexo a este documento. Quinto, que este escrito preséntase ante o secretario xeral de Corporación para que, conforme establece a lei, o mesmo autentifique as firmas dos concelleiros e concelleiras asinantes deste escrito, solicitando que, unha vez diligenciado, entréguesenos para presentar ante o Rexistro Xeral do Concello. En virtude de todo o anterior, solicitan que se teña por presentado este escrito xunto coa documentación que se acompaña por feitas as manifestacións que o mesmo contén, admítese a trámite, deséase o curso que a lei prevén e por iso dispóñanse os trámites necesarios para o legal desenvolvemento da moción de censura que se presenta convocando o pleno municipal ás 12 horas do 10º día hábil seguinte ao do seu rexistro e todo o demais que en dereito proceda. En Fisterra, 4 de agosto de 2025. Concelleiros e concelleiras asinantes da moción de censura, Francisco Martínez Traba, Alternativa dos Veciños, Luís Manuel Inso Lago, do PP, Susana Rodríguez Lemiña,
do PP, José Manuel Trago Fernández, do PP, Manuel Canosa Trillo, do PP, e Jennifer Suárez Silva, do PP. Perdón, falta a aceptación de candidatura ao alcalde. Luís Manuel Inso Alago, concelleiro do Concello de Fisterra, acepta a súa presentación como candidato a alcalde do municipio de Fisterra na moción de censura presentada o día 4 do 2025 polos concelleiros e concelleiras anteriormente asinantes. E, bueno, agora, pues, vamos a dar, como xa dixen antes, a palabra, pues, neste caso, ao candidato e despois a alcaldesa e de seguido aos portavoces dos diferentes grupos políticos. Entón, ten a palabra o candidato. Bueno, moi bons días, vecinos e vecinas, e moitas grazas por estar aquí hoxe presentes neste acto tan importante para Fisterra. Estamos ante un día moi importante para o noso Concello. Hoxe debatese a primeira moción de censura na historia do noso municipio, e debo dicir que non foi unha decisión sinxela, senón que foi moi meditada e pensando sempre no futuro común de todos os fisterranos. Evidentemente non se trata dun manto de revancha nin de simple estrategia política. Mare a isto, cabe facer un pouco de memoria e volver a xuño do 2023, onde este grupo que eu represento, a pesar de conseguir un espectacular resultado nas urnas, gañando de xeito moi claro as eleccións municipais con preto de 1.200 votos, non acadou a maioría absoluta e, por lo tanto, non conseguimos o goberno. O resto dos grupos representados investiron a doña Aurea Domínguez como alcaldesa, sen importar as guerras que entre eles tiñan e pasando por alto as liortas, enfrontamentos, mensaxes que se lanzaban entre eles, onde xuraban e perxuraban que nunca se iban a xuntar e nunca iban a pactar. Por seguir facendo un pouco de memoria, debese tamén recordar o cambio no horario do pleno de investidura de xuño do 2023, sendo todos os plenos en todos os concellos a 1 da mañá, a 1 da tarde, ás 12, perdón, en Fisterra celebrouse a 1, debido ao cambio de cromos que se estaba facendo en Fisterra e Bergondo, para que todos eles, según os partidos, tiñan acordado e para que nada se escapase. En Fisterra gobernaría a alternativa dos veciños, en Bergondo seguiría a alcaldesa socialista. O que propón este grupo xe aquí é un cambio preciso e necesario, devolvendo aos veciños e facendo o poder aos veciños e facendo efectiva a súa bondade refrendada nas urnas nas últimas eleccións municipais, un goberno do Partido Popular. Unha moción que cumple todos os trámites da legalidade, como non podía ser de outro xeito, do que saldrá un goberno forte e sensato, un candidato que promete traballo, diálogo, respeto institucional e compromiso total cos fisterráns e fisterrás. Durante estes 2 últimos anos vimos como funciona a política populista adoptada polo actual goberno. Publicidade, falacias e mentiras, usando e escudándose na oposición cando non se fai e aproveitándose do traballo e inversións de outras administracións en Fisterra para atribuirse os propios méritos. Ao longo deste tempo, o Grupo Popular actuou sempre con responsabilidade, e cando digo sempre, é sempre, con respecto á toma de decisións do goberno e permitindo, como non pode ser de outro xeito, o pago de facturas a proveedores. A pesar disto, a alcaldesa ocupouse de difundir todo tipo de bulos, ben nas redes sociales ou ben no boca a boca, para facer que éramos nós que non deixaba facer, o que volvo a retirar como completamente falso. A falta de verdade, a falta de comunicación, a falta de transparencia e as continuas liortas están a provocar unha legislatura inestable e complicada, onde os grandes proxectos seguen sen sair adiante. Por iso, faise necesaria esta proposta, que non se levanta sobre o enfrontamento, senón sobre a posibilidade de tender pontes. Queremos un goberno local estable, que escoita a todos os grupos desta corporación, disposto a integrar ideas, sin sectarismos nin exclusións, dialogante e comprometido co interese xeral. Por todo isto, e máis por exposto anteriormente no escrito da moción, pedimos o respaldo, non para unha persoa, nin para un grupo, senón para un proxecto común de consenso e de futuro para todos os fisterranos.
Dame a palabra a señora alcaldesa Áurea Domínguez. Bos días a todas e a todos, mesa de verdade, señora presidenta, concelleiras, concelleiros, secretario, veciñas e veciños que nos estades acompañando aquí, bos días a todos. Na miña opinión, a moción de censura é en si unha ferramenta democrática necesaria no control da política municipal, pero o uso que os políticos fagamos da mesma é moi importante e del depende que a súa práctica sexa un proceder necesario e acertado ou acabe sendo, canto menos, reprobable, non ética e inmoral. Neste caso de Fisterra, os concelleiros firmantes non fan o uso acertado desta ferramenta democrática. Un dos edís firmantes acóllese a ela para vender ou regalar, isto xa se verá, a vontade dos votantes que o fixeron concelleiro. Acóllese a ela para facer valer os seus propios intereses, transformándoa nunha ferramenta persoal para apartarme da alcaldía. E os outros edís úsana para adquirir esa vontade popular que non conseguiron nas urnas. Non hai motivo para esta moción de censura, pero sí hai un obxectivo único, claro e común para os asinantes: destituirme como alcaldesa, desoíndo a vontade do povo. E na defensa deste obxectivo, todos eles demostran non ter miras políticas a futuro, non ter ética nin dignidade política, e arroupándose na norma legal fan uso da moción de censura para conseguir o que saben que non poden conseguir da vontade do povo. Ao menos isto é o que eles pensan, senón terían esperado a que as urnas decidiran. Os asinantes da moción da moción de censura en ningún momento explicaron á veciñanza os motivos que os levaron a presentala. A motivación do edil tránsfuga xa é coñecida pola maioría dos veciños e veciñas. Comezou no momento en que viu que eu non estaba disposta a saltarme a lei para satisfacer os seus intereses. No momento en que aquel expediente non foi resolto favorablemente, porque non reuniu os requisitos exixidos, non por outra cousa. Algo que el non pudo aceptar nunca, porque supoño que pensaba que un alcalde ou alcaldesa está por riba da lei e pode asinar e legalizar calquera cousa. E o Grupo Populares de Fisterra, formado polos 5 concelleiros aquí presentes, non deron explicación tampouco da motivación, nin se atreveron a facer público o pacto ao que chegaron co díscolo, dando a pensar que se trata dun escuro pacto de intereses partidistas, solicitado por un e aceptado polos outros. Conveniencias que decimos nós, para un e para os outros, que nada teñen que ver ca xestión que o equipo de goberno estaba a realizar en pro de Fisterra e dos fisterráns e fisterranas. Esta é unha moción de censura que se presenta contra o traballo sen descanso, contra o traballo realizado en pro da veciñanza e de Fisterra. O acordo da moción de censura que se aprobará no pleno do día de hoxe quedará escrito na historia de Fisterra e recollerá un episodio que marcará unha páxina triste e inxusta na historia da política local, vendo como intereses particulares e espurios manexaron o transcurrir da política municipal por riba da voluntade do povo. E facendo memoria, o 17 de xuño de 2023 fui investida alcaldesa. O meu mandato non estuvo nunca libre de tropezos. Non obtuve a aprobación do salario da alcaldesa ata que se me foi asignado cos votos a favor de Alternativa dos Veciños, PSOE e BNG,
no pleno de outubro de 2023, 5 meses despois. O grupo dos populares de Fisterra abstuvéronse na votación. Non tiveron a ben votar a favor dun salario e dunha cobertura na Seguridade Social para unha traballadora ao servizo de Fisterra. O teniente de alcalde, que aquí me acompaña, Francisco Lestón, traballou todos estes 2 anos en remuneración algunha máis que a que lle correspondía como calquer concelleiro por asistir a plenos. Que proposta fará vostede, Luís, para vostede mesmo e para os seus concelleiros? Traballará de balde, incluso sen cobertura na Seguridade Social? Estou segura de que actuará con diferente criterio, con criterio moi distinto e incluso diría que con criterio contrario ao que actuou comigo. Actuará ca vara de medir que ten desde doble rasero. Estou segura. Tampouco me foi aceptada a solicitude de cobramento con carácter retroactivo. Non me importou, aí quedou no remanente de tesorería municipal. Pero non decaí, e a ilusión para traballar por Fisterra foi medrando e medrando ao mesmo tempo que medraba o cariño e respeto que fui recibindo de veciños e veciñas, votantes e non votantes. Pronto me quedei co equipo de goberno reducido, formado por min e polo meu teniente de alcalde, Francisco Lestón. Ao desprover de todas as competencias ao concelleiro Francisco Martínez Traba, por actuacións manifestamente desleais, tales como o voto negativo na aprobación dos orzamentos, a modificación de crédito necesaria e incluso a recoñecemento extrajudicial de créditos necesarios para pagar a proveedores e servizos, todo en contra, tanto en contra, pero nós fomos facendo pequenas obras, pequenos arranxos, pequenos e non tan pequenos, fomos provendo de marquesiñas a Sardiñeiro que levamos pedíndoas toda a vida, a marquesiña dos taxistas que hoxe lle entreguei as chaves que levaban 14 anos pedíndoa, traballando na rehabilitación de vías, no novo centro de saúde, na nosa axenda conseguimos unha casa grande para Fisterra por 153.024 euros, xa podemos tela a servizo dos fisterráns e fisterráns unha vez que se acabe de adquirir e se rehabilite. Fomos traballando todas eses grandes proxectos que Luís ve que non. Un reconto de actuacións realizada nas melloras do noso concello e tendo como base a plataforma de contratación do sector público, pode verse que aí na anterior legislatura de xuño do 2019 a xuño do 2023, 4 anos, en Fisterra invertiuse importe de licitacións en obra pública 1.123.918 euros. Nos, en 2 anos, o que vai de xuño de 2023 a hoxe, levamos licitadas obras por importe de 1.416.000 euros. É dicir, en 2 anos investimos en Fisterra máis de 300.000 euros que na anterior legislatura completa. Isto é inoperatividade, señores mocionantes. Isto é parálise. Quédame un minuto, dime, non me dades máis 2 minutos ou 3. Por tanto, moi ben, en un minuto, bueno, polos aplausos van a dar un cuidadiño. Pois non quero rematar a miña intervención sin decir que a Xunta de Galicia que debe representar a todos os concellos de Galicia, a todos os galegos, fixo un desprecio continuo ao Concello de Fisterra durante o meu mandato.
mesmo organizando actos oficiais fora da alcaldía, fora do Concello, en establecimentos privados, pero eles viñan representando a Xunta da Galicia, non viñan representando o PP. Tirón de orellas para eles. É un desprecio institucional inadmisible. E remato, porque me queda un minuto, remato facendo un recordo ás mulleres fisterranas, a esas mulleres bravas que deixaron unha seña inesquecible na Fisterra de hoxe. Apelo a elas, a súa fortaleza, a eses faros humanos que guiaban os barcos dos seus homes e fillos para que chegaran a salvo a terra. Apelo a vos, mulleres fisterranas, para que me impregnedes da forza da vosa bravura. Apelo a vos para sair pola porta grande, chea de integridade e dignidade, para decir que fun a primeira alcaldesa de Fisterra muller, que non se deixou vencer nin manipular, que loitou por Fisterra ata o último segundo que durou o seu mandato e que foi destituída por quen, desoindo o povo fisterrán, imponse a gobernar Fisterra entrando pola porta de atrás. Avante Fisterra, verémonos nas urnas. Seguido vamos a dar a palabra a Francisco Antonio Lestón Redonda, que é o portavoz da Alternativa dos Vecinos. Gracias, señora presidenta. Bos días a todas e a todos. Como portavoz da Alternativa dos Vecinos de Fisterra, partido traicionado por un concelleiro hoxe aquí presente neste pleno, queremos facer oír a nosa voz alta e clara frente a unha moción de censura que consideramos injusta, infundada e profundamente contraria aos intereses dos cidadáns do noso concello. Esta moción non nace da vontade popular, nin das necesidades dos vecinos, máis ben todo o contrario, xa que levan días rexeitándoa. Non responde a erros do goberno, nin a unha mala xestión. É simplemente unha maniobra política oportunista, que pretende dar volta ao resultado das urnas sin justificación democrática. As fisterranas e os fisterráns falaron nas pasadas eleccións e fixeron o alto e claro. Elexiron que gobernase a esquerda e puxeron confianza no noso equipo de goberno, que leva xa máis da mitad da legislatura traballando con compromiso, con transparencia e con proximidade aos nosos vecinos. Traballando para todos, para os que nos votaron e para os que non nos votaron. E o que é máis importante, co seu apoio e ca súa comprensión. E desde a Alternativa dos Veciños preguntamos: que cambiou desde entón para que ahora se pretenda rachar este mandato? Que argumentos hai para tumbar un goberno que traballa arreo polo ben común e que ten o apoio maioritario das veciñas e dos veciños de Fisterra? A quen sirve realmente esta moción de censura? Ao pobo de Fisterra ou a intereses particulares de un tránsfuga e do propio Partido Popular? A resposta é evidente. E todos a sabemos. Señores do Partido Popular, a democracia non é un simple xogo de cadeiras, non é un sácate ti para poñerme eu. A democracia é respeto á vontade popular, e cando se rompe ese respeto, tamén se rompe a confianza da cidadanía nas institucións. Ay, te agradecería que no dijeses palabras mías, no son tuyas, son palabras que las dije yo. Justo cuando te fui a tomar el pelo y caíste totalmente. Que non podemos...
do público non poden tomar a palabra, o sea, que non se pode falar. Deixemos rematar os portavoces dos diferentes grupos políticos. Bueno, continúo. Desde a Alternativa dos Veciños non podemos ni vamos a calar, porque calar sería aceptar que os intereses de algúns están por riba do pobo de Fisterra. Calar sería ser cómplices de unha decisión que nos afasta do progreso e da dignidade que Fisterra se merece. Por iso, hoxe decimos non. Non á manipulación política, non á injusticia, non ao transfugismo e ás traicións, non á falta de respeto polo que se decidiu nas urnas. E decimos sí. Decimos sí á Fisterra, sí á honestidade, sí a un futuro construído entre todas e todos, con diálogo, participación dos veciños como base fundamental. A moción de censura pode ser legal, pero eso non a fai lexítima nin moral. E nós, como pobo, temos o dereito e o deber de defender o que é xusto. Por eso estamos hoxe aquí defendendo este goberno lexítimo salido das urnas. E volveremos a vernos nas urnas, donde o pobo si decide e ordena. Bueno, e agora para rematar, quero dar as gracias a todas e a todas as fisterranas e fisterráns que tanto cariño e tanto apoio nos destes. Nunca o esqueceremos. E que viva Fisterra! Agora tócalle a José Marcote Suárez, portavoz do Grupo Socialista. Bueno, bons días a todos e a todos aquí presentes e gracias por asistir. En primeiro lugar, queremos manifestar que os socialistas, como non pode ser de outra maneira, respetamos a legalidade da moción de censura, xa que é un mecanismo legal recollido no noso ordenamento xurídico. Nós non somos como outros partidos, como o Partido Popular, que se a moción a presenta Luís Ínsula é lexítima, pero se a presenta Pedro Sánchez é ilexítima. Para nós, sempre é unha mala noticia que goberne a dereita, sexa onde sexa. A nosa razón de existir é precisamente loitar contra eles, non? O noso modelo de sociedade é totalmente contrario ao deles. En Fisterra tamén sufrimos o desmantelamento progresivo da nosa sanidade pública a favor da privada, dos amigos do PP. Os recortes que o PP está a facer na ensinanza pública, sobre todo os que afectan aos nenos e nenas con necesidades especiales, tamén afecta aos nenos e nenas do noso povo. En Fisterra hai moita xente que cobra salarios baixos, por desgracia, pero o PP eso non lle interesa, por eso vota en contra de que se suba o salario mínimo desde casi 700 euros hasta 2.100 e pico. Por outro lado, hai que falar das pensións de xubilación tamén. Os xubilados de Fisterra queremos manter o noso poder adquisitivo das nosas pensións, pero o Partido Popular vota en contra de que estas pensións suban de acordo ao que sube a vida. Eso máis grave aquí en Fisterra, que normalmente as pensións, desgraciadamente, son baixas, non? En Fisterra temos empresas que non, se non fora polos emigrantes, terían que parar a súa actividade. Pensamos no mar ou na hostelería. O PP cala cando vos di que ten que expulsalos a todos. En Fisterra tamén temos mulleres maltratadas, problema que vos non recoñece. E o PP traga con este discurso ali onde goberna con eles. En Fisterra tamén temos persoas con diferentes orientacións sexuais que teñen todo o dereito a vivir a súa vida a súa maneira e con total liberdade. Aquí tamén o PP contáxiase do discurso homófobo, contáxiase do discurso homófobo de vos e está ao lado deles. Como se ve,
A nosa ideoloxía é totalmente contraria do Partido Popular. Por iso xa na anterior sesión de investidura apoiamos a opción de alternativa dos veciños e non a do PP. E por esta mesma razón estamos en contra desta moción de censura. As razóns que aporta o Partido Popular son as que les crean. Recordo aquela frase de Groucho Marx que decía: estas son mis razones, pero si non le gusta tengo otras. Señora alcaldesa, nos xa lle avisamos antes das anteriores eleccións que a candidatura que vostede encabezaba levaba un virus dentro, que a formación desa candidatura non tiña nada que ver cos obxectivos que se plantexaban nese pseudo programa que elaboraron, senón coas ansias de venganza cara a miña persoa, cara ao técnico de urbanismo e incluso cara ao secretario accidental naquele momento do Concello, porque non comulgábamos coas súas pretensións particulares. Isto tamén yo lo comentei no seu día a algunhas persoas da súa candidatura, pero uns non me quixeron escoitar e outros escoitaronme, pero me fixeron caso. Ainda lembro aquel día no que o fillo do concelleiro Francisco Martínez, que é o verdadeiro artífice de todo isto, me dixo na alcaldía, en plan ameazante, que iba a formar unha candidatura para votarnos do Concello a min, o técnico de urbanismo e o secretario accidental daquel momento. Claro, eu contestei que conmigo tiño fácil, só tiña que ter os votos suficientes. E tuvos. Co técnico de urbanismo tamén era fácil, solamente había que rematarlle o contrato e punto, cando el quixera. Pero co secretario accidental iba a ser máis difícil, porque era funcionario do Concello. Non tardou o virus en empezar a levar a cabo o seu malicioso plan, e foi cando vostede, señora alcaldesa, se deu conta de que eu tiña razón, cousa que vostedes, o tenente alcalde, mesmo vostede, xa me recoñeceron en algunha ocasión. A partir dese momento, tamén vostede se puxo no punto de mira destas persoas, e por iso estamos hoxe aquí. Un artífice que saliu pola porta de atrás do PSOE, xunto coa súa irmá, e agora salen pola porta de atrás da alternativa. Pasaron de socialistas a comunistas e agora apoian unha moción de censura coa dereita. Supoño que a próxima será facer unha candidatura de Vox. Alguén nas redes sociales moi acertadamente chama a esta moción a moción da Granxa Escola. Tamén podía ser a moción da mámoa ou a moción do Plan Xeral, que tampouco lle gustaba. Esta moción de censura tamén leva un virus dentro, pero o PP xa o sabe, espero que estén vacunados. Señora alcaldesa, o que mal empeza acaba mal tamén. Nós, pola nosa parte, seguiremos traballando por Fisterra, como sempre, e apoiaremos todas aquelas iniciativas que pensemos que son boas para o noso Concello. E, por suposto, seguiremos traballando, aportando tamén as nosas propostas, por si o goberno que saia hoxe ten a ver consideradas. Moitas gracias a todos. Ahora vamos dar paso á concelleira do BNG. Bueno, o BNG de Fisterra pouco máis ten que dicir do que xa manifestamos e publicamos nos medios, tanto na prensa como nas redes, que é, nin máis nin menos, o noso rexeitamento a esta moción de censura presentada polo PP e un edil de Alternativa dos Veciños, digo así, porque na data na que se registrou a dita moción, pois ainda non foi expulsado desta formación.
Hai un dito que di sempre sería bo saber con que bois labras. E vai por diante que nós non temos nada persoal contra ningún membro da corporación. As mocións de censura están contempladas dentro da lei, neste sentido son totalmente legais, pero coa nova normativa consideramos que é unha forma moi singular de mercadeo, léase partidista ou personalista. Agora ben, moral, ética e políticamente o BNG está en contra porque non se dan as circunstancias sociais, políticas ou económicas que poidan avalar dita moción de censura. Como xa manifestamos, o PP aproveitase dun cambio legal logo dunha sentenza do Tribunal Constitucional para obterse coa alcaldía. Fisterra contaba con unha maioría de esquerdas que agora vai ver alterada polo pacto entre o Partido Popular e un concelleiro que xa está expulsado e considerado tránsfuga pola súa formación política. O BNG foi o único que dende o primeiro momento apoiamos a candidata de alternativa, tanto na toma de posesión como para o seu soldo, coa única condición duns acordos programáticos recollidos ou reflectidos nestes 2 anos, porque tamén hai que dicilo que 2 persoas nunha corporación de 11 sin apoios pouco poderían facer. Por eso o BNG sempre estivo aí para que Fisterra e a comarca avanzaran. Políticas en infraestructuras, na sanidade, educación, cultura social, etc., porque tamén somos os únicos que saímos á rúa e non por banalidades, senón por mellorar a vida das persoas veciñas da nosa vila. Dende fai anos, o BNG estivo moi presente en Fisterra e as persoas que o representamos puxemos todo o traballo, responsabilidade, sacrificio persoal e incluso económico. E quero hoxe recordar aquí ás e aos nosos candidatos e candidatas que aínda que nunca acadáramos a alcaldía por supostas malfacatruadas de outros grupos, fixemos moito polo noso povo, dende Tereixa Novo, Alfonso Mouzo daqueles anos, ata Mónica Góñez ou Xan Carlos Sara Oliveira, o noso Cuca, e tantos e tantas outras concelleiros e concelleiras que non vou nomear aquí porque senón non me vai a dar tempo. E, como digo, sempre comprometidos coas xentes de Fisterra. O BNG seguirá facendo unha oposición firme e constructiva, pensando sempre nos intereses da veciñanza e no progreso do noso municipio. Así que, señores e señoras do PP, espero que non apliquen a política do rodillo, como nos teñen acostumbrados, e manteñan o que fixemos ben e atendan tamén as nosas propostas, as nosas reivindicacións polo ben de Fisterra, e estaremos, por eso, estaremos sempre atentos e presentes para que eso aconteza. Moitas grazas. Ahora vamos a pasar á votación da moción de censura. Entón, votos a favor? Abstencións? Abstencións? Votos en contra? Queda proclamado, pois, Luís Manuel Inso Lago. Vamos a proceder ya. Unha Jenny, dicíame que lle facía ilusión
darlle ela o bastón de mando ao seu compañero. Tuvo nunca o bastón de mando, teño que dar eu. Sí. Eso é inédito. O bastón de mando trasládase de quen o tiña a quen vai a recibilo. E eu non teño con 20 minutos de entregar, vamos, solo faltaría. É que Teresa pensa en pouco. Sí. O bastón de mando que non tiña eu, e eu son que ten que entregarlo ao novo alcalde. Non hai cousa. Vamos a ver. Pero Teresa, Eu é a segunda ou terceira, xa non me acordo, que presidín unha mesa de idade e sempre fui a presidenta da mesa a que lle entregou o bastón de mando. cando eu recibí o bastón de mando, estaba facendo co Pepe. Pepe, déxeme que o bastón de mando? Sí, porque non o Pepe, porque yo daba carta e me dixo Pepe, non, ainda yo non eu, que son é que é increíble. Esto, bueno, que sepades todos que eu lle entregaría o bastón de mando ao novo alcalde sin problema ningún, vamos, e só faltaría. Acaba de salir a moción de censura, ele é o alcalde de Fisterra e eu entrego o bastón de mando que hasta ahora le ven eu. Se me fa ilusión, bueno, xa con Xabel Nansias. Increíble. Sí, a presidenta da mesa que decida. Eu, como presidenta da mesa, volvo a dicir que Jenny tamén é membro da mesa e compañeiro e pediume, por favor, entón eu vou a delegar en ela para que lle faga entrega do bastón. Levantar a sesión deste pleno, o novo candidato quere dicir unhas palabras. Bueno, pois hoxe é un día moi especial para min. Non sei se o máis importante, se xa saberán no futuro, pero si o máis especial, non? Dos 11 concelleiros que estamos aquí hoxe na corporación, os concelleiros que xa non están por motivos obvios, estamos sempre a tope, saben, non ven o goberno saíndos, gobernos anteriores, concelleiros anteriores, entonces eu creo que é un traballo moi duro. Non somos inimigos,
simplemente, bueno, pois o xogo político, o que diferentes proxectos, ideas, pero non somos inimigos, nin somos rivais. Asumir o cargo de alcalde do teu concello, pois é algo, é moi grande, non? Pero sendo por encima de Fisterra, é que Fisterra é distinto, é que Fisterra é Fisterra. Entonces, é un enorme orgullo e non vou decepcionar, o meu grupo non vai decepcionar porque nunca o fixemos e a xente sabe. Hoxe vou aquí, comprométome con todos os fisterráns, quedando a vosa inteira disposición para todo aquilo que se precise, dende hoxe hasta que o tempo diga. Quería dar tamén as gracias ao goberno saínte cos seus acertos, cos seus erros, pero seguramente sempre pensando no mellor para Fisterra. Por último, agradecer a todos pola vosa presencia hoxe aquí, agradecer a miña familia, que a me soporta moitas veces, e sobre todo a unha nena que non se entera moito do mismo, pero que co paso do tempo espero que estea orgulloso de ser padre. Moitas gracias a través de Fisterra. Levántese a sesión. Damos por rematado este pleno.